día un emperador, hay mucho tiempo en China, que quería desterrar o mal do reino que tiña. Deu yo povo, tres monos, contra o mal xa está, iso todo, non ver, non oír, non falar o mal. Facete como os monos. Non sei, feitiz, tira, faime un amuleto para desenterrar o mal. Vos ides ser este amuleto, que eran tres monos. Ten cuidado, porque se non entendes ben o que estes tres monos queren decir, podes eche vir en contra. Os tres monos viñéronselle en contra ao emperador, e nos hoxe imos darlle unha volta a estes tres monos. E queremos contarvos a historia dos catro monos. Baile con meu amor, baila che Carolina, baile sí señor. ¡Fuerte aplauso a todos! Pues allí estaba Carolina, chas que te chas, clop que te clop, que ten, preparando caldo, nunha pota, que estaba nunha lareira, que estaba baixo un tellado de palla. En o tellado estaba o lagarto da canción. Pero non era un, eran dous. Dous lagartos que estaban convencidos de ser o auténtico lagarto da saia da Carolina. E ali, cando ainda era sempre de noite no deserto, vivían Canuga e o mono. Canuga era un xigante. E o mono era un mono. É lo que indica sabor en un gusto de metal. Eña, imos alá. Unha. Ai, pero espera, a rejefa de que era que dicía outra? Ai, si, sí, andaba a dicir antela que o cociño non mijonera. Pois é verdad. A mi gusto me moito cociñar non mijonera, é a termomis do país. Metes aí caldo pa 50, veña, nunca se chepeja nada todo o rato dar volta, xa unha maravilla. Eña, imos alá. Xa vai, aí vai. Unha, dúas. E tanto medo lles entrou que acabaron cambiando as árbores por pedras, os ríos por charcos, e as estrelas e a lúa polo teito dunha cova, a cova dos cemos. 1, 2, 3, 4.